O Concello do Carballiño anunciou hoxe a programación para as vindeiras datas festivas de Nadal. O alumeado quedará inaugurado a primeira semana de decembro e tamén haberá concurso de decoración de escaparates entre o comercio e a hostalaría. Promoción feita para todas as idades, como sempre, e un poquinho tamén intentamos que ir tocar todos os eidos. Neste caso podemos falar xa o que é o alumeado de Nadal, que xa está colocado nas rúas. Ao longo da primeira semana de decembro xa se fará a inauguración do propio alumeado. Outra vez volve a ver a caseta de Nadal que tanto foi fotografiado e tan demandada foi, outra vez repetimos, igual que habrá un trineo colocado tamén na rúa principal. E contaremos tamén sempre outra vez co concurso de Nadal que recolle tanto premios para a hostelería como para o comercio. Un pouco intentas estimular que todos os negocios do Carballiño participen, compitan e sobre todo engalonar a vila por este Nadal. Nas vindeiras semanas teremos concertos de Nadal, maxia e por vez primeira eventos culturais como Fetega e as Xocivigas, que pasarán a celebrarse neste mes de decembro. Tamén, como cada ano, as actuacións de Nadal das escolas municipais e do Conservatorio. O Coro de Cámara Música Viva ofrecerá o concerto de Ano Novo. Contaremos tamén, neste caso, ca Coral Polifónica do Casino e a Banda Vilatuxe, algo que un acto que ven sendo xa parte fixa do calendario cultural do Carballiño, e neste caso será o sábado 9. Ademais, teremos tamén maxia, con Pedro Volta, co seu espectáculo ilusionante, e unha das novidades que temos este ano, por unha beira que vamos a contar co Fetega, que se vai a levar a cabo do 12 ao 16, e tamén Carxo Civigas, que era unha actividade moi demandada, como todos sabedes, se decidiu finalmente trasladala para o mes de decembro, entón vai ser un mes de moita actividade cultural. Ademais, contaremos tamén co concerto de Nadal, que neste caso se organiza o Orfeón o domingo 17. Teremos, ademais, co Teatro del Norte, con unha compañía asturiana que ven todos os anos ao Carballiño e que tamén forma parte dese calendario fixo cultural do mes de decembro. Teremos tamén, como non, a audición de Nadal do Conservatorio da Escola de Música. Outro día podemos disfrutar xa dos avances dos usuarios e das usuarias do Conservatorio, que para nós a verdade que é importantísimo, e eu penso que tamén a colaboración dos profesores é moi de agradecer. Despois teremos o concerto de Nadal da Coral Polifónica do Casino, que será o luns 25, e tamén entraremos nesa serie de musicais que últimamente no Carballiño veñen, en moitos casos incluso se estrenan. Neste caso teremos o tributo a Jurassic Park, que será o xoves 28, e o sábado 30, neste caso teremos o concerto de Ano Novo co Coro de Cámara de Música Viva. A gran cabalgata de Reis será de novo o prato forte desta programación. Comezaremos o ano con panxoliñas, música, teatro e moitas máis actividades tamén da man dos colectivos do Carballiño, que serán os grandes protagonistas destas datas. Unha vez máis, na liña na que viñamos facendo nos últimos anos, a gran cabalgata de Reis, que era unha cita xa que forma parte tamén do calendario, unha cita onde intentamos facer un espectáculo para celebrar a chegada dos Reis a Carballiño, que é tan importante que tamén tanta xente congrega na Veracruz. Este ano intentaremos tamén con sorpresas intentar superarnos novamente. Teremos outra vez outro musical, neste caso de La Bella e la Bestia, de La Barbarie Teatro Musical. A verdade é que para nós é un orgullo poder contar con estes musicais que están triunfando a nivel nacional e que o Carballiño, unha vila do rural, poda disfrutar deste tipo de espectáculos. Ademais, teremos outras actividades. Temos que agradecer, por exemplo, aos veciños de Sagra, que tamén nos van facer unha obra de teatro, tamén van facer cantos de Nadal, van facer concertos de villancicos. Temos que agradecer tamén a Potiños, que continúan, agora remata o Arenteiro Fotográfico, pero continúan ca súa actividade
igual que o Cineclube, como dicía antes, e moitos colectivos ou as propias corais que non paran a súa actividade e, dende logo, pois se intensifican nestas datas e gracias a eles tamén podemos disfrutar pois de cultura feita por xente do Carballiño, dende logo, pois, nós temos que estar agradecidos e, dende logo, pois, darlle tamén a promoción que merecen os colectivos da vila, que é moi intensa e, dende